É muito punto número 1, aprobación da acta da sesión ordinaria do 30 de novembro de 2004. Sométese a acta a votación e tendo que corregir o verbo que se colou por medio que aparece aí nunha página que se está falando de la Marta Barrio en vez de aparecer a Marta Barrio. Salvo eso, pois... Votos a favor da acta? Non podo votar. Punto número 2, a aprobación da conta xeral do 2020. Sométese a dictamen a aprobación da conta xeral do 2011 e o dictamen que se extrae da comisión que se estimar as alegacións presentadas e informar favorablemente a aprobación da conta xeral do exercicio 2011 así como os estados e contas anuais inmensos. Nos organizamos a favor de que se aproben as contas e, bueno, a nosa posición vai a ser abstención neste punto en que podemos coincidir en algunos temas con cada salida que escribo, pero, bueno, creemos que é fundamental que se rinden as contas canto antes. Bueno, nos presentamos unha serie de alegacións a esta conta xeral e son alegacións que non foron todas en conta, pero desde logo non seguimos a manter as mesmas discrepancias que originaron que presentáramos estas alegacións. Por unha parte, se están a incumplir, é verdad que é importante que se cumplan que se presenten as contas e que se rendan contas, pero se están incumplindo todos os plazos. Ese Concello, esta é unha mostra máis de que ese Concello é un caos administrativo, se está a incumplir a ordenanza de normalización lingüística do Concello. Ademais, no pleno hai unha terceira alegación na que falábamos de que recollíamos ademais unha moción que se presentara no pleno no ano 2010, unha moción aprobada por unanimidade na que se instaba o Goberno a inscribir no registro da propiedade de todas as fincas e todos os bens do Concello. Eso exixen ou non a lei, senón as leis. Este Goberno non o está a facer. Non existe concordancia entre as propiedades que figuran no inventario municipal, as que están recollidas no registro da propiedade e as que están recollidas no catastro. E os datos que figuran a este respecto na conta xeral non son reais. Non son reais, ou para nós, desde logo, non son reais. E por ese motivo presentamos unha alegación. E por outra parte, non podemos estar de acordo con unhas retribucións que se lle fixeron a anterior interventora nas que o Concello lle paga por unha serie de gastos que están derivados da celebración dunhas eleccións, cando nos entendemos e pensamos que a lei tamén o entende, así que este tipo de gastos non corren nunca por conta dos concellos, ou seja, que estamos pagando unha serie de gastos que nós pensamos que non debíamos estar pagando. E isto, se non o tivéronamos traído con anterioridade ao pleno, pois o mellor non teríamos presentado unha alegación, pero que o problema é que destas cousas dimos contas xa en plenos anteriores e se pediu que a secretaria fixera un informe e nin se fixo informe por parte da secretaria, nin se tivo en conta e por ese motivo presentamos estas alegacións que mantemos porque son alegacións que non están resoltas e que non se resolveron con anterioridade e, dende logo, non podemos estar de acordo con estas contas. E despois, unha última cuestión, e é que hai unha serie de facturas que todos os informes de intervención decían que eran facturas derivadas de actuacións realizadas a marxe de calquera tipo de procedimento e
sen siquiera acreditar a existencia de crédito, eran máis de 200.000 euros de facturas que este goberno se decidiu así a pagar, sin pedir informes, que se decidiu a pagar, a incluirles nunha conta. É certo, e se lle dixo ao meu compañeiro, a Antón Castro Agudín, é certo que os números cargan, pero hai números para nós que non deberían estar aí e que non hai ningún tipo de informe a este respecto. Por ese motivo non podemos estar de acordo e hai gastos que o Concello está asumido e que nos consideramos que non debería ter asumido e que antes de pagar esos 200 e pico mil euros, como decía aquel informe de intervención, gastados en campaña electoral, había que ter feito outra cousa e había que ter pedido un informe al respecto. E con respecto a ese pago que se fixo a interventora, pois outro cambio o mesmo. Non podemos estar de acordo. Nos dixemos na comisión que o señor interventor emitiu un informe sobre a conta xeral do exercicio 2011 no que valora as 4 alegacións presentadas polos 4 concelleiros distritos e no que considera que se deben que non procede estimar estas 4 alegacións, por eso nós non vamos a apoiarnos neste informe de intervención e vamos a votar a favor da aprobación da conta xeral do Solo un apuntamento, se pode ser, e é que, por sorte, esta conta vai ir ao Tribunal de Contas. Por sorte, o Consello do Tribunal de Contas di outra cousa. E non sería a primeira vez que neste Concello o Tribunal de Contas di outra cousa. E interventores, e alcaldes, e funcionarios municipais teñen que poner do seu bolsillo pasta. Só digo eso. Por sorte vai a ir ao Tribunal de Contas. Entón, procedemos a votar o punto do orden do día que se aprobación da conta xeral de 2011. Concelleiros que votan a favor, en contra, abstencións. Pasamos ao punto número 3, aprobación do cumprimento das actividades dos exercicios das funcións de tesorería. Dende agosto de 2010 se inclúe o cumprimento da actividade de euros na nómina de Alejandro Regalado Fanateiro polo exercicio das funcións de tesoureiro. Este cumprimento vai ser reparado pola Intervención Municipal, polo que se solicitou un informe sobre a posibilidade de regularizar o mesmo. Este informe de intervención di que é impensable que o exercicio de ditas funcións non conleve a correspondente retribución, polo tanto, dita situación non presenta problemas de fondo, pero debe corrixir as irregularidades formais que dan lugar aos mencionados reparos. Tamén aconsello valorar o cumprimento de productividade polo exercicio temporal das funcións de tesoureiro en 168,64 euros mensuais, pendente da correspondente relación de postos de traballo, sen que dita valoración poida considerarse unha valoración previa, dado que se limita ao exercicio das correspondentes funcións de carácter provisional. El posto da asunto a votación determínase favorablemente por 3 votos dos concelleiros presentes. Para o servicio non a un complemento. Sí, pero dos reparos. Xa, vale. É o mesmo, basicamente, a dos reparos o que estaba dicindo. Os dos reparos na contema formal se decidiu que era unha parvada estar levantando un reparo cada mes, inflando o libro de reparos por un tema que de fondo non había na oposición. Por eso estoy a entender que... Vale. Si o tesoureiro está de acordo con esto, se non está de acordo, se estaría con esto. Foi así. Vale. Pois si eles está de acordo, evidentemente o noso grupo non favorablemente. Básicamente, a
Nos si o recordo o informe se pode facer así sin ser a través dunha relación de postos de traballo, pois o informe o que di que debería ser tras unha relación de postos de traballo, pero que o que non é admisible é que pola excusa de que todavía non hai relación de traballo non se lle pague o tesoreiro. Por eso o informe o que di que provisionalmente sempre mellor que se siga pagando e que non se recoñece este dereito a que coa excusa de non, como non temos relación de traballo te cobras. Así que parece que non é admisible. Entón, é un complemento que debería que ser provisional ata que houvese unha relación de postos de traballo. Bueno, non nos imos a poñer a que se aprobe este complemento de productividade para as funcións de tesorería, pois porque o personal do Concello hai que recoñecerle o seu traballo e recoñecerle ademais pagándole, non? Pero, bueno, non nos imos a poñer, pero nos vamos a abster. Nos vamos a abster porque aquí neste Concello pagáronse 2 RPTs, non é que se fixeran e tal, se fixeron e se pagaron. Se gastaron 24.000 euros desas 2 RPTs e a última delas, se non me equivoco, no ano 2010, e seguramente non sei se me equivoco, se irá ese gasto na conta xeral, do que acabades de aprobar no 2010, ou no 11, ou no 11, a última RPT. Pero desde logo, ninguna delas será posto en marcha. E vamos a chegar ao 2025 e seguirán aparecendo informes do interventor dicindo que están pendentes a correspondente RPT. Entón, isto non pode ser. Por ese motivo, nos imos a abster. E, ademais, sobre todo, porque hai que regularizar a situación no salario non de un, hai que regularizar a situación no salario de todos. E iso faise vía RPT. Concelleiros que votan a favor do dictamen da Comisión sobre a aprobación do suplemento de productividade do exercicio das funcións de tesorería. En contra, abstencións. Aprobación do texto consensuado na mesa de negociación do persoal do 5 de diciembre de 2020. O dictamen da Comisión dictamínase favorablemente con 3 votos a favor dos tres concelleiros presentes. Noso grupo, pois, se este texto foi consensuado cos traballadores do Concello, pois non nos podemos opoñer a algo que se consensuara con ele, se está consensuado con o pois vamos a estar de acordo con este tema. Nós tamén vamos estar de acordo con este, vamos a votar a favor deste texto, porque, desde logo, se é un texto consensuado e os traballadores, os representantes dos traballadores están de acordo, pois nós tamén. Entón, concelleiros que votan a favor da aprobación dos textos consensuados na mesa de negociación do persoal 5 de diciembre de 2012. Punto número 5, aprobación provisional do modificado do plan de sectorización do polígono industrial da Banca e da súa área. O dictamen da Comisión determínase favorablemente a aprobación provisional deste modificado do plan de sectorización do polígono industrial da Banca. Bueno, a verdade que para nós que se trague xa algo ao pleno do tema do polígono industrial da Campos unha medida, digamos, ahora casi que os siguientes pasos que tenemos que dar O sea, isto ahora o que hai que facer é repetir que aquí o que se vai aprobar agora é a modificación que se aprobamos aquí, mandouse para a Xunta, entón se decide que agora que isto todo que hai que darle unha aprobación polo pleno. Había aquí, mandáronse, faltaban os informes das empresas administradoras, foi o último que se trouxe, entón agora hai que todo o expediente, outras horas diligencias e envíese todo para
para a Xunta. Ahora mandaron un informe que estaba toda a documentación e que faltaba eso, aprobar isto, facer este paso de estas cousas. O siguiente paso. O siguiente paso é remitir todo o expediente aprobado para a Xunta. Bueno, alrededor de que este tema xa levamos non sei tanto tempo como era voltas para hacerlo a pleno, non recordo, pero creo que xa foron uns anos. Entonces, pois, esperemos que a partir de agora se vai un pouco máis rápido neste tema, porque nos creemos que neste momento en que a economía está tan parada, a situación e a que creemos que é o momento de facer todos os trámites administrativos e burocráticos que hai que facer para cando isto, esperemos que algún día volva a se reactive e volva a funcionar, digamos, para que teñamos, digamos, o polígono nas mellores condicións e con todo aprobado para que podamos traer empresas a Fontes. Entonces, nós, no noso grupo, sempre estivemos a favor de todas as actuacións que se fixeran dentro do polígono industrial para terminar un tema que se levamos do ano 2007, en concreto desde maio de 2007 a voltas con ele. Xa son moitos anos e esperamos que se solucione canto antes e o que decimos, que se dé celeridade, toda a celeridade posible para estar nas mellores condicións cando se reactive a economía e que polo ben de todos que non sexa dentro de moito tempo. Bueno, en agosto do ano 2010 chegou este plan de centralización ao Concello e tivo que pasar un ano e non foi hasta agosto do ano 2011 cando se trouxo ese plan de centralización ao pleno para aprobarlo. Un ano pasou. E desde ese mes de agosto do ano... O sea, dimos un pasillo e tardamos en dar un pasillo un ano. E desde agosto do ano 2011 tardamos en dar outro pasillo ano e medio. Porque estamos en xaneiro do 2013. E pasou todo o 2012 e o que quedou do 2011. Tardamos ano e medio en dar outro pasillo. E polo camiño se lle reclamou o Concello a lo menos 2 veces a documentación. 2 veces a lo menos por escrito. Como sean da maneira de ser do Concello de Obras, por teléfono seguro que reclamaron un 100 veces. Porque se todo fan por teléfono como facedes vos, seguro que un 100 veces. E entón, así non pode ser. Aquí falta traballo. Falta traballo e nós non podemos deixar de falar de que temos as cifras de paro máis altas da comarca, de que resulta que había posibilidade de pedir un obradoiro de emprego e ese Concello non pediu un obradoiro de emprego, a pesar de ter as cifras de paro máis altas da comarca. Ademais, temos un Concello que acaba de baixar de 5.000 habitantes, e non hai que lle meter a nada, e, dende logo, nós somos moi pouco optimistas, porque a Xunta, no seu plan estratégico, non ten previsto facer ningún tipo de investimento neste polígono en moitos anos. E iso quere decir, ou polo menos nese documento que alguna empresa lle pagaría por facer ese estudio, que aí está un papel, nese documento non se contempla ningún investimento para o polígono en moitos anos. E iso quere decir que as empresas van a estar sin servizo e iso quere decir que non vamos a ter novas empresas aí. E, en resumen, neste Concello, o que falta é xestión. Desde logo, nós imos votar a favor, pero desde logo tamén somos moi pouco optimistas e aquí o que falta é moita xestión. Eu solamente vou decir que creo que os pasos que se dan son os pasos que se van dando, que sempre que se trouxeron temas aquí ao pleno dentro do polígono industrial, sempre mostramos a favor e que nunca hubo ninguna discrepancia neste aspecto, que no ano 2008 xa se publicou na prensa que o polígono de Cuntis que necesitaba 6 anos para facerse realidade. Creo que non é cuestión de estar entorpecendo nada de nada. E en canto aos investimentos, tamén na prensa
xa en épocas pasadas pois se falou de grandes inversións no polígono de Cuntis que nunca se chegaron a facer. Creo que os pasos que se dan son os que se teñen que dar, os que vai marcando o propio proceso e que non se está facendo nada de nada por entorpecer o tribunal. Non sería nin pensar facer cousas como esas. Entón, nós evidentemente tamén vamos a votar a favor deste punto. Entón, votamos... Hai unha diferencia sustancial. Inversións que figuraban nos orzamentos, pero que agora nin nos orzamentos figuran inversións. Esa é a gran diferencia. Inversións que figuraban nos orzamentos e que por retrasos no procedimento administrativo non se puderon executar. E os retrasos, desde logo, non foron achacables a nós, porque eu quero recordar que aquí hubo unha reunión no que estaban todos os grupos municipais, o sea, que vos estabas, e se non estaban, se porque non quixestes. E estaban tamén outras comunidades de Madrid, estaba aquí quen quixo vir, e os vosos amigos do Partido Popular recoñeceron o traballo deste señor, recoñeceron o traballo deste señor, polo que respecta ao polígono industrial. Así que vamos a parar porque vamos a falar. Vamos a votar o punto. Concelleiros que votan a favor da aprobación provisional de modificar o plan de secuenciación do polígono industrial de Arán. Punto número 6, aprobación definitiva do estudio de detalle para a consolidación das alineacións en inducción e número de intercados. O dictamen da Comisión celebrada o 17 de xaneiro de 2013 di aprobar definitivamente o estudio de detalle referido á consolidación das alineacións no lugar do estudio número 24 nas Marcos de Curvo, publicar o acordo de actuación definitiva do estudio de detalle no boletín oficial da provincia e notificar o presente acordo aos propietarios e máis interesados directamente afectados polo estudio de detalle. Comunicar a Consellería competente en materia de urbanismo e ordenación territorial a aprobación do estudio de detalle referido á consolidación das alineacións a vez que se dá traslado unha copia publicada de 2 exemplares do mesmo con todos os planos e documentos que integran o cumprimento do disposto no artigo 92 da lei. Entón, sometemos o asunto a votación. Conselleiros que votan a favor da aprobación definitiva do estudio de detalle para a consolidación das alineacións en dicir número 24. Punto número 7, resolución da alcaldía. 8, reparos de intervención. 9, informe trimestral de morosidade. 10, mocións. Sí, nós temos presentado unha moción relativa á atención ás persoas con dependencia e á prevención da lista de agarda. Resulta que no mes de decembro o Ministerio de Sanidade e de Servicios Sociais e Igualdade publicou os datos nos que decía que en Galicia que había 25.000 persoas que tiñan unha valoración positiva de dependencia pero que non recibían ningún tipo de prestación e que isto suponía un 37% dos dependentes. É unha cifra altísima, para nós desde logo altísima, porque estamos falando de persoas que o precisan e que ademais que teñen ese recoñecemento por parte das administracións de que precisan esa atención. E ao mesmo tempo a nosa sorpresa, e ademais a nosa sorpresa surgiu de alguma maneira por casualidade, pero surgiu, enteirámonos que o PP ten unha estrategia, e o PP ten unha estrategia e é que anda unha vez máis, como con outras cuestións como fai con listas de agarda estas da sanidade, anda a enganar a xente e anda a xogar cos números. Porque estos datos, esas 25.000 persoas que din que non reciben prestación, que son un 37%, son moitas máis. E son moitas máis porque o que fai a Xunta, o que fai o PP é impedir que
un grado de dependencia 2 ou 3, que son grave, que ten unha dependencia severa ou moderada, pois non poidan incorporarse ao día. E iso é moi grave. Non é grave porque non as estemos contando, contabilizando. Non é grave porque o PP este enganando a xente, non? É grave porque o non estar no PIA, esa xente non ten acceso á prestación. Se non figuran, non aparecen. E se non aparecen, non teñen dereito a nada. E é grave tamén, e esa é unha segunda cuestión, que as incorporacións que a OPP dende a Xunta vai facendo a Xunta da Garda, pois as vai a desos días, os vai a facendo en función do número de baixas, chamanlle eles, cando en realidad é do número de mortes. É ben triste, que ahora a xente, xa que este desexando que morra a nai do veciño para que metan a miña nai. É ben triste eso, é ben triste andar xogando con eso. E, eso sí, a Xunta ten moi claro que non pode pasar do 40% de dependentes sin atención, porque senón xa pasa por riba de outras comunidades e eso non pode ser. Entón, nós o que pedimos é respeto, claridade e atención para esas persoas. Pedimos que a Xunta de Galiza pague públicos os datos reais, que recollan a situación real de atención ou de desatención á dependencia en Galiza, e que a Xunta permita, sin ningún tipo de trabas, a incorporación do PIA de todas estas persoas, sin ningún tipo de bloqueo. Nos estamos totalmente de acordo con a simplicidade do grupo de nosotros. Imos entonces a votar esta moción do Grupo Municipal da Asamblea Nacionalista de Cumbres relativa á atención ás persoas con dependencia e actualización da lista de agravio. Concelleiros que votan a favor, en contra, abstencións. Punto número 11, plegos a preguntas. Vamos a mostrar as preguntas. Primeiro, queríamos saber como está o tema dos orzamentos, unha vez o plan económico, queremos saber como... Estamos pensando en o ejercicio 2012, que era prioritario, e cando terminos de fechar estamos a altura. E a previsión que temos de orzamento? Non conto con que para o próximo pleno Para o próximo pleno. Pero ten unha previsión de traballo, tamén depende do que surxa. Outro tema era, porque a nos foron varios os vecinos que nos comentaron, non sei se é certo, se non, de que no centro de saúde estaban a relación médico. Se sabe algo. Teño unha reunión moi lunes coa conselleira e comentarei, pero non está por nada. Xa non lo comentaron. E despois era un emprego para a brigada de obras, que a poder ser que cando os rapaces entren no colexio estén entrando no colexio que non anden con coches por ali, porque eu vou todos os días ao colexio, lógicamente, pois aí teño nenas no cole, e vou por a zona dos máis pequenos, e non é a primeira vez que vexo un coche municipal que cando están entrando no cole que está salindo, por moi despacio que salga, son rapaces pequenos, poden seguir correndo e meterse debaixo. Isto, a última vez que o vi, foi o primeiro día de clase deste ano, non xa vos lo digo, así tamén, que sucedeu, a verdade que non me gustaría que hubiera, eu creo que se poden fazer as labores cando os rapaces estén... Sí, fueron as labores que fueron dando... Efectivamente, entonces, xa non é só que a entrada o rapaces teñen correndo, o coche me cae despacio, por desgracia, e malos momentos nos temos todos, non é por outra cosa. Nada máis que temos. Bueno, nos queríamos preguntar como está a situación da pista del Ves e o boquete que hai ali, o desplome. Bueno, estamos esperando que o Consello nos axude, a climatología, para empezar tanto antes, pois, a mañá. O sea, ahora estamos esperando que o tempo nos axude. Bueno, nós queremos insistir en que a primeira vez que preguntamos sobre esta cuestión no pleno foi en novembro do ano 2011 e isto viña de atrás, e o desplome foi antes, e daquela xa estabas nelo e agora, bueno, agora é o tempo, bueno,
tal como está aquilo ahora, é un perigo. E é un perigo porque non hai señalización de ningún tipo, Antes había ali unha... Claro, pasou tanto tempo que ahora non é que non hai esa señalización, é que o que hai é un perigo, porque quedan os ferros de punta. É o único que hai. Entón, que non pase nada, porque como pase algo, vai a ir, vamos, vai ser un disgusto para todos e vai ir a actas municipais. Pero que non pase nada. Entón, eso non está ben. E os vecinos levan máis de 2 anos esperando por isto, Despois, tamén queremos saber a situación dos expedientes urbanísticos, como está a situación dos expedientes urbanísticos da Rúa da Presiña número 41 e da Rúa da Igrexa número 12. Esta pasouselle o Ángelo, o pareador definitivo, pasou hoxe un informe sobre o tema sobre eses temas e para mirar se actúa xa dicía que se pode actuar pola urxencia ou pero consideramos que hai que actuar por urxencia porque calquera dos dous casos son máis que escribeuse por varias veces aos propietarios non contestaron e cando se falou con eles por teléfono pois, hubo boas palabras pero non hubo feito ningún seguiu-se pedindo por escrito e non vendo que a situación que ten nesta semana procederase por vía de urxencia porque eso non pode ser así. Antes do presidente, sabes que son os propietarios do problema que houveron, estaban de acordo, ahora se non... Sí, boas palabras, pois en as conferencias, pero despois non hai... Non sei que estamos completamente a favor de que se actúe por vía de urxencia con estos expedientes porque levamos pleno tras pleno dicindo a lo que se fixo e levamos con estos pendientes, levamos con esto moitos anos, pero estes expedientes abríamos nos no ano 2010 e estamos no ano 2013. Entonces, haberá que actuar por vía de urxencia e, por favor, e de deixando o teléfono, para este tema e para todos, e de collendo papel e boli, e registro de entradas e de saídas, porque por teléfono, claro que temos palabras para todo, pero, ostras, o tema do campo de fútbol, en canto a transferencia, como está a situación do campo de fútbol en canto a transferencia ao Concello dos terrenos? Está entregado todo na Consellería a convenio por parte falouse xa aquí unhas veces de que os propietarios tiñan a Comunidade de Montes que eran os que tiñan que traer a documentación retireuselle e entregouse toda na Xunta de Galicia e estamos esperando que nos atendimos. Porque moito criticastes que temos un edificio municipal que está en terreos da propiedade de Montes de Meira, dun lado da carretera, pero agora temos o campo de fútbol do outro lado da carretera que está en terrenos propiedade da Comunidade de Montes do Rojadío. Entonces, hai que se mover. E isto é mover papeles e xestión. Tamén queríamos saber se o equipo de protección civil sigue operativo. Hai protección civil. Bueno, pois, se hai protección civil, nós queremos recordar aquí, eu non puder asistir a ese acto, pero sí que asistir a ese acto será aquí en Saleta, e naquele acto, naquela presentación, aquí que vinieron os vosos amigos da Xunta, díxose que íbamos a hacer un equipo de protección civil que iba a traballar as 365 horas do día, as 365 días, perdón, as 365 días do ano e as 24 horas do día, vale? E non vemos a protección civil por ningún lado, entonces, a ver, se están creando as veces un equipo e un exemplo, cando é, por exemplo, o tema dos enterros, outro día se montou ali, e se non se monta outro día, que cada vez que hai un enterro, por exemplo, un acto deste tipo, se monta un follo terrible ali en cada iglesia, porque aparca o coche da funeraria dun lado, aparcan coches do outro lado onde está parado os taxis, e ali, como se é un coche pouco ancho e non escorre moito, ni para diante ni para atrás. Outro día había un lío ali montado
de medo, un lío mortal de medo. A ver onde está a Protección Civil, por qué? Bueno, Protección Civil actuou sempre que falta chamar a 112, historia de temporal, todo eso. En asuntos de esos entierro non foi a ningún. Algúnas festas foron porque requeriron a súa presenza. Bueno, se ganó mellor, pois é bo que tamén asistan cando hai problemas aquí en Cuntis, pois tanto por o tema aí da iglesia, bueno, porque ten que entrar con a prohibida e o control do tráfico e incluso polo semáforo. Non, non vexo porque non. Houve veces que requeriron as funerarias e si se tiene expresión. Cando requeriron, sempre foron. No, pero que aparte de que as funerarias requiran ou non requiran, cando un ve que hai un problema, ten que facer por solucionarlo, a máis de que requiran ou non requiran. Cando un ve, e isto é que se dice, outro día era de medo, pero que non era outro día solo, é que cada vez que hai un enterro, como sea unha hora determinada, que haxa coches do outro lado, ali ni para diante ni para atrás. Entón, Protección Civil, se hai... Non tiñamos valorado eso, pero bueno, a partir de hoxe, pues mira, va por de acordo. Bueno, outra cousa, a nos o que nos dixeron varios vecinos que queríamos trasladar aquí ao pleno é que fan falta labores de mantemento na rampa de acceso ao paseo do Río Gallo, porque a lo menos que nos saibamos dúas persoas que nos saibamos que nos teñen dito a nós, dúas persoas que estaban ademais practicando deporte, un deles que hai unha bicicleta e se levou un golpe terrible, que esbarraron por esta rampa, porque hai fan falta labores de mantemento. A de acceso, sí, a de acceso ao paseo do Río Gallo, que está enfrente do Manuel, ao lado das piscinas. Pues van a faltar labores de mantemento aí, pero Se resbala bastante, sí. está moi caro, se resbala, mira, o concelleiro xa o sabía, pero non fixo nada. Vale. Quedanse limpiado. Despois, en setembro do ano 2011, daquela xa era concelleiro o señor Amado, houve un coche que tiña unha farola dentro do rancho. O seguro pagou esa farola. Pagou. E logo, se pagou esa farola, por que non se levanta? Estaban pendientes de pedir, bueno, supoño que xa estarán, de pedir o sea, o farol abrir os pés, pero o resto do equipo. A farola debe vir, era como os papeles do polígono, a farola debe vir da China, pero se ven da China seguro que chega antes. Home, desde setembro do ano 2011, cuidadito, cuidadito, desde setembro do ano 2011. E a farola, se ven da China, se tiña chegado, sabemos onde era a farola. Estánse a facer unhas obras na estrada que vai a Bea, e entón os vecinos de Portela presentaron un escrito no Concello no que pedían unha serie, no que pedían que as obras recolleran unha serie de demandas como respetar as entradas dos camiños e tal. Entón, nos queremos saber se este escrito se remitiu a Diputación. Ese escrito, a Diputación ten un documento, nunha reunión con eles hai días, posiblemente na semana que ven volverán, iramos ali para ver in situ as obras en canto ao que requerían os vecinos, que era unha acera desde unha casa que hai ali ata o cruce, e sempre non había ningún problema para facela, e as entradas tamén se van a respetar en canto ao cruce que vai para Santiago e para a estrada, sempre podían ir para ter a posibilidade de facer unha especie de carril de espera e unha isleta na que poder xirar. De todas formas, nesta semana que ven quedaremos por aquí para ver o sitio. Vale. Queremos saber se tamén co Centro de Saúde se fixo alguna xestión, pero xestión por escrito, para a cesión a Xunta de Galicia. Está toda a documentación preparada, como dixen antes, o punto foi esta semana que ven, por uns concretamente, que vai se llevar todo a Consellería para que esas cousas vai se solicitar a cesión dese centro de saúde. E despois queremos saber tamén se se lle contestou aos veciños, porque presentaron un escrito falando da pista que une a Casa de Turismo Rural por a parte de arriba e que vai a dar abaixo
feito, e tamén, a ver, de momento, non sei se sabes de que escrito vos estou falando, bueno, o mellor non sabes, porque este escrito é de novembro do ano 2011. Expón que os camiños da Albariña e Agriño da parcela de Troas están en malas condicións e piden o arreglo e acondicionamento destos camiños. O camiño, a ver, digo vos ben, o camiño que vai desde a Casa de Turismo Rural hasta polas escolas, hasta abaixo, hasta o Folgar, que vai por a casa de Aboi e todo isto, e despois outro camiño que vai do Folgar, onde está a depuradora non, a estación de bombeo, e que vai a donde vive Olga e Cuña, que presentou isto. Irían abaixo e cando limpieza conectas e eso, non? Estuvéramos mirando sobre a limpieza, é un posible, pois, sería que ser gravillado, pero bueno, estamos esperando a ver se a estación non va a funcionar. Pero iso para que para os dous camiños? A pista do que vai con unha cartera rural. Para a pista do Folgar, vale, e a pista das Albariñas que tiña que entrar no proxecto da parcelaria non o fixeron? Esa, pois, estivemos a concentración non nos contestou eso. Pero como estuveste? Sí, fixamos a concentración, se podía, o sea, a mañana esa pista, continuar con pistas. Si é que penso eu. Sí, e que? Pois non nos contestaron nada. Non nos contestaron. Desde o ano 2011 non insistes, ni sabedes nada. Non, bueno, pero non hai que molestar. A mí non molestar, xa. E despois, tamén estuvestes ali mirando a altura do alcantarillado, que hai por ali, que hai unhas ribas hasta arriba que, claro, eso vai medrar as ribas, queda justo. E isto xa, onde vai que foi. E non lle diste despois por remedio a altura do alcantarillado. Sí, ali abaixo tamén. Un pouco máis abaixo da estación de bombeo. Pero son un pouco. Non va que mañá non está, e así vas van para arriba queda justo. Hai unha diferencia onde está ali roto a zona do alrededor, ali é justo. Como eran as ribas. Da estación de bombeo? Me parece mentira que pero que vos estuvestes ali, Sí. Parece mentira. Estuveron ali, mañana, tampouco a volver. Bueno, a noso que se nos dixo é que eso non se chegou a mañar nunca. Pero que se nos dixo que non se chegou a mañar nunca. Pues ali estuveron. Si sería. Creo que nada máis. Levantamos. Sí, son unha cuestión, se non se importa. Sí, efectivamente, sabe que era unha cosa máis, sí. Nos queríamos saber, vamos a ver, o padrón de habitantes de Cuntis en decembro, que mandaron a vez que remiten aquí o Concello, di que Cuntis pasa a ter 4.992 habitantes, non? Iso quere decir que vai ser 5.000 habitantes. Entonces, isto implica que baixamos de categoría. Pregunto eu, isto implica que baixamos de categoría? E como influye isto ou como non influye nas aportacións do Estado e nas aportacións das administracións? En que cuantía? Como queda isto, en definitiva? Como queda isto? Porque baixamos dos 5.000, megamente. Eso estás mirando, de todas formas, polo que se nos dice, estamos mirando ben, creo que non se baixa de categoría e estamos tramitando para solicitar que non se baixe de esa categoría. O sea, eso se solicita, eso é así, se solicita que non se baixe de categoría, eso se dá. En principio parece ser que hai esa posibilidad, pero Vale. Pois, nese sentido, nos fixamos que se nos estuvera informado. Era só unha pregunta. Cando se desbrozaron as pistas, creo que aí está a relación, se fixeron. Eu quería preguntar cando, porque se
tanto donde había vivendas como en outros sitios que coincidían, bueno, por exemplo, a que vexo da vida Calva Llana, ¿no? Entón digo, ali, en Loureiro, concretamente a que vai do medio das casas para arriba, ali damos pasada por a xente que limpou daquela a súa porque non nos pasaba, pero esa concretamente, a parte dereita, que foi a súa, que a cartera xeral, que lo está invadindo. No, xa sei que quedou, pero esta me refiero xa no medio mesmo das casas. Cando se pensa... Dixeron que mandaban todo de diputación, como mandaban pronto. Non sei. Aquí estamos sin motor. Como que estamos sin trator? Sin motor. Ah, trator